Hoy comezamos coas experiencias. Manuel, sabes que Tamar trouxoche esta é a Plaza de Vigo, é o lugar no que comezou todo, porque aquí pasas a túa infancia, a túa adolescencia, os teus pais viven por aquí. Bueno, esta plaza é, para min é moi importante, está moi distinta como era cando eu era cativo, porque era todo, non había parque, así, era todo pedra. E despois estaba moi presente, xa que está Manuel, estaba moi presente a hostelería, porque meu pai tiña un restaurante aí, se chamaba Aralar, e o Vilas estaba aí, que eu era onde Vilas, o famoso de repente Vilas. aparecían os reis, que eu cando era pequeno dicían que todos. viñan os reis. Eu pensei que eran os Reis Magos. Claro. Estaba o agora emérito, non? Estaba aí. Pero Mick Jagger e toda esta xente, pois, íamos sempre a ver se aparecían por aí. Bueno, esta zona non é a zona bella, pero ten moitas cousas que ensinar. Así Pois que vamos. a ver se Xa está se tirando gusta. dese sentimento, daste conta, Claro. dese Santiago de Tamar, Pois dámoslle o tempo, non te despistes, porque se queres facer tantas cousas tes unha hora, dixeches que che sobraba, pero... Aquí está todo cerca. Sí, Está todo cerca. ides xa andando, veña, a Sí, pasear. vamos, Pois paseño dámoslle así. o tempo, pasadlo Brioso. moi ben. Ya, sí, Moitas vamos. grazas. Por favor. Mira. Esta plaza non había nada desto. Fixemos unha recollida de firmas para poñer unha fonte que xa quitaron cando éramos pequenos, porque iso... Entonces non firmaron moito. Non, firmamos os catro, pero despois a quitar. Pero bueno, está un millón non está. Bueno, este é o monumento a Rosario de Castro, porque ela tivo unha casa aí na rúa Rosario de Castro. Oxe, teño moita curiosidade porque son amigos. A ver que contan. E xogábamos ás veces xogábamos ao béisbol, donde na rampa, eso sí. E tiñas pau de béisbol? Tiñamos paus, tiñamos guantes, tiñamos nesa Que plataforma... modernidade. En serio, o problema é que saltaban as pelotas fora do... Home, os claro. coches pasaban, pero Algún chegaban cristal romperíades. Un daquela, e ás veces sí que saían a perseguirnos algún que se cabreaba. Pero sí, aquí na Plaza de Vigo pasaba moitísimo tempo. O sea, que aí é donde rompías as rodillas. Gústame pasear esa zona, síntome como en casa. Pois faiche pensar que é un lugar especial tamén. Esta zona aquí que está a Rúa Nova de Abaixo, todas estas galerías eran moi de sair de noite, De fiestuquis, de los Sí. jueves de Santiago. primeiros chupitos, todo era por aquí e tiña ao lado da casa, verdad? Eu creo que contaba tamén porque facía de corazón. O sea, que esta é a túa juventud. Sí, sí, Mira que era... cariño se che pon. Sí, bueno, non sei. Que cara de traste. Non é o máis bonito do mundo, pero para min é especial. E toda esta zona tamén era moi de estudiante. Aí ao fondo estaba o Frankfurt, que era onde collías ás 5 da mañá o bocata. Solo falamos das noites. Bueno, Do que máis se béisbol. lembra aquí? Pues salía aquí, ali. Entonces eu vino emocionado porque recordou tamén un pouco a súa infancia. Aquí había un 24 horas que eu cando empecé a facer... non, en serio. Cando eu empecé a facer cine, unha vez, o caso que eu estaba comprando viño e tal para facer botellón, e díxome o tipo da tenda: eu sei quen é vostede. Eu dixe: ah, sí. E me digo: usted es Luis Tobar. No, dixenlle a tosar, dixenlle que me confundiran con él, era un orgullo para min. Aquí, á esquerda, estaba o Apolo, unha discoteca. Eu son da época na que... Na época en que solo se facía salir. A ver, do que máis se lembra é o que... Non podíamos facer outra cousa. Cando empezas a socializar e tal, pois estaba Apolo, estaba Liberty. Eu non era moi de discotecas, pero Liberty era de... Pero conocíalas todas. Coñecíala, porque Claro. para estar aí na cousa, tiña a miña pandilla, que sigue sendo a miña pandilla, e despois tiña os do equipo de fútbol cos que saías de marcha pois para empezar a socializar e tal. É algo para reivindicar tamén, non? Esa zona de Santiago, porque ten, para min foi fundamental tamén na miña parte creativa. As cousas das que me nutro como actor e na propia vida son... Pois, sucederon aí. E aquí aí arriba pois está un dos sitios que eu che vou levar, porque ti eres un tipo moi culto, eres alguén que lee moito, un sitio para min é de referencia. Pois mira, por favor. Isto é Follas Novas. Moi ben. Estou ensinando a librería así máis representativa Home. para min de Santiago e que lembro dende a infancia. Levamos 54 anos. Bueno, desde o 71. Finales do 71.
Pero que ven, porque Sí. aquí había máis librerías, a que máis sobreviviu é Sí, esta, claro. por desgracia, que é unha pena Sí. para todos, que agora Sí, xa sí. non quedan así grandes librerías, pero bueno, eran Santiago había moitísimas. Non só está a catedral para falar dos tempos que permanecen, senón os libros. Non é que se lea menos, o que pasa é que ao mellor é un pouco o modelo de librería que temos de ter todo, ter Xa. moito fondo, que é por o que sobrevivimos ao mellor con... E ti levas dende que eu viña de cativo. Sí, levo desde que naciches, que eu levo aquí desde o día 13 de enero do 86. A mira, eu E ti nací ainda foi o 3 despois, de non? outubro de 86. Efectivamente, Ah, pois mira. E de rapaz portábase ben. aquí todo o mundo se porta ben. Sí, aquí en un sitio de libros hai que portarse ben. Sí, A Ana pareceume majísima, majísima, majísima. A maneira de mirar que tiña con Tamar é maravilla. Agora que estou aquí lembro como as zonas polas que vas pasando, pois se vas máis aos cómics, tal, e cando empecé a estudiar audiovisual, que creo que estaba por aquí, Sí, sempre estaba cine por e aí. tal, estaba por esta Ahora zona. xa temos para ali, porque claro, temos que ir movendo cousas, está como Tetris. Según Sí. van ampliando seccións e tal, tens que ir cambiando. Eu escribín un libro de cociña, Entonces, pero non Un libro chulísimo, ademais. Fixen 2000, regaleinos todos aos clientes, que dame 5 ou 6, pero que deille de mandar un. os bestsellers que últimamente están sendo os de cociña. Sí, últimamente Sí, ponse de sí, moda. aquí sí. Este Sempre, fixéramono fai xa 10 ou 12 anos. Pois aquí sempre... Eu vou mandar un. Pois a mí... Manda un lote, Non, que dame 5 ou 6. Recordarás isto, non? Así, este é o que falábamos. Claro. Que me queres amor. Que máis eu Está estudiei en aí, Santiago con Martiño, Con foi Martiño. en teatro en Santiago. Aí está o da E lingua aquí das está, bolboretas, claro, non? aquí está a lingua das bolboretas. Sería das primeiras que che tocou... Bueno, a primeirísima, tiña Por 11 eso anos. era así. pequeniño. A lingua das bolboretas foi un guión basado en varios destos, combinaba varios, que escribiu Rafael Azcona, que é un dos últimos guións de Rafael Azcona. Ver o libro é casi unha materialización dese soño que eu tive, non? Mira, este último de meu amigo Alberto Ramos. Mira, aquí che poñemos Mira, outra cousiña. é que claro, ten un montón, Alberto. Claro. Este é un amigo que nos conhecimos con 3 anos Sí, tamén de por aquí. no Colexio La Salle, sí, el vive aí vivía en por Doutor Teixeiro e este último está chulísimo. Pirotecnia, que é o último que fai. Fíxome moita ilusión, por exemplo, ver os libros do meu amigo que coñecín desde os 3 anos, Alberto Ramos, ver os seus libros ali. A ver, Noelia, escoitasme. Dime, Tamar, que tal ides? Que aquí imos parar xa parando o tempo porque, claro, nunha librería o tempo é un pouco relativo. Veña, perfecto, paro o tempo. Eu creo que teño casi convencido, ademais conseguinlle que vai traer un lote de libros para vender aquí, así que vou mandar un libro. fixemos de todo aquí, así que... Vale, pois nada, espero vos agora e vémonos antes da seguinte experiencia. A Santiago voy ligerito